Bueno, agradecemos ao Partido Socialista por levar esta iniciativa a debate no Parlamento e o debate ao que asistimos hoxe. Non compartimos algunha das contestacións de a conselleira. Nos pedimos que calquera muller víctima de violencia non sexa atendida por un abogado con sentencia firme condenado por violencia machista. Eso é un acto perverso. O mero feito de que só haxa unha muller xa nos parece condenable. Tamén, si é certo que queremos alabar que estas leis que están en tramitación, como a violencia nas novas tecnoloxías, nas redes sociais e a violencia vicaria. Si nos parece positivo que isto se tramite e vai adiante, porque sempre existiu a violencia machista, pero evoluciona, ademais de diferentes formas en diferentes ámbitos, e hai que contemplar todo. Galicia, no marco das actividades que ven desenvolvendo en toda a xeografía galega, no traballo con asociacións de mulleres rurais e con mulleres vítimas de violencia de xénero, acompañándos, asesorándos a través da escoita empática e activa, así como a derivación aos recursos especializados, temos detectado que na quenda de oficio especializada de violencia de xénero existen abogados con condenas firmes en materia de violencia de xénero. Entendemos que estes abogados non son os máis idóneos para asesorar, informar e acompañar a unha muller vítima de violencia de xénero nun proceso desta índole. Polo tanto, amparándonos en que a legislación estatal no decreto lei establece a capacidade da Xunta de Galicia e dos gobernos autonómicos para establecer medidas máis restrictivas a hora de entrar na quenda específica de violencia de xénero, igual que a hora de entrar na quenda de oficio, ten capacidade previo consulta o Consello Asesor de Asistencia Gratuita para establecer estas medidas. Así, o regulamento galego xa establece medidas máis restrictivas, como pode ser que se trate de abogados especializados, e consideramos que estas medidas a maiores poderían entrar dentro do regulamento ou ben a través de algún tipo de orden de obrigado cumplimento pos colegios profesionais. Entendemos que son medidas que teñen que pasar pola solicitud de antecedentes penais dunha forma regular e non só no momento da colegiación dos abogados e das abogadas, sino que isto tense que controlar periódicamente. Así tamén pedimos a unidade de actuación jurídica no período, en todas aquelas causas que deriven da causa principal, é dicir, no caso das amenazas, de quebrantamentos de condenas, etc. Polo tanto, o artigo 32 do Regulamento Galego, que establece o período dun ano, consideramos que debería ser suprimida esa coletilla e establecer que, de algún xeito, aquel abogado ou abogada que este na quenda específica de violencia de xénero poida acompañar a vítima de violencia de xénero mentras este abogado ou abogada este na quenda durante todos os procesos que deriven desta causa inicial.